este eh, resultado que tivemos este ano. Onte ainda chegaron aquí casi, eh, pues eu calculo, 1.500 compostelas, non menos de 2.000 peregrinos, acabando o mes de outubro, estamos en novembro, xa prácticamente, e isto sigue, sendo, sigue, estando en cifras casi dobrado, iso quere decir que se fixeron as cousas ben, eh, que estamos aproveitando moi ben esa oportunidade, e iniciativas como estas teñen moito que ver, e falamos de, de en o turismo, e falamos de Galicia Calidade, e aproveitamos moi ben todo... Eh, ese potencial que temos, a xente ven aquí por moitas cousas, pero unhas principais é porque nos ten identificado, se come moi ben e ademais se come moi ben sin perder as tradicións volvo a decir, enganchándonos a modernidade que busca moita xente que ademais ten poder adquisitivo e que nos interesa moitísimo que veña aquí, polo tanto creo que ese é o segundo resultado e eu teño que agradecelo como presidente da Asunta o que están facendo os eh, grandes eh, cociñeros e cociñeras que temos por potenciar a Galicia o seu turismo